opinas do Día da Muller? Pois opino que é un día moi señalado, un día que o vexo moi ben, porque a muller hai que respetar, ten que ter os mesmos dereitos que os homes, entonces por eso se celebra ese día. Eu estou de acordo con eso. Eu comparto a túa opinión tamén. Tamén, É un día que, inda que se debería celebrar todos os días, sí, tamén ven moi ben. tamén estás de acordo, moi ben. Ti crees que hai unha diferencia para traballar entre home e muller? Bueno, hoxe xa non tanto, sí que houve en algunhas fechas houve bastante diferencia entre home e muller, pero agora parece ser que nos vamos a nivelando un pouco, que é como ten que ser, non? Para que a muller teña os mesmos dereitos que o home. Sí, por exemplo, antes era máis difícil, ou tiñan que traballar noutros na casa, ou algo, agora si xa lle dá máis oportunidades a hora de traballar, sí. En que traballa a tua madre? Miña nai é militar. Aí é militar? É un traballo para todo o mundo, que non fai falta ser nin home nin muller para traballar actualmente en ningún traballo. Carlos, ti cando eras máis novo, había mulleres militares tamén? Nada, a muller daquela o militar, a muller non existía. Ti que querías ser de neno? Cando eras pequeno, que querías ser de maior? Cando eres chaval, pois pensas, daquela non se pensaba no fútbol, non se pensa agora, pero pensaba en dicir, bueno, pois, a ver, cando seña maior, se podo coller un empleo para, non sei, pois estaba como traballaba no campo, pois coller un empleo para ter un sueldo, poder facer unha familia e vivir a vida normal. Para gañar diñeiro e manter a familia? Sí, efectivamente, para iso, para que ter unha vida normal, e sen ter que estar no campo traballando, non sabes? Que era moi dura a vida do campo, entonces... A verdade que sí. A ver, tú que queres ser de maior? Dixo, eu quero estudiar medicina, Moi ben, sí. que me gusta moito. Hai que estudiar moito para sacala, pero bueno, sacando a carreira é moi bonita. E ti axudas nas tareas da casa a tua madre a facer as cousas e... Sí, ainda que é verdade que debería facelo máis cando me poño así que o fago así. Pois moi ben, hai que axudar a madre a facer as camas, que antes era unha vergüenza para os nenos, era unha vergüenza facer as cousas da casa, pero agora hai que compartir e traballar como axudar as madres. Ti crees que xa hai igualdade entre home e muller, ou falta un pouco aí? Bueno, eu creo que un pouquitín, ainda estamos un pouco fora de... Vais aproximando moi ben, vamos moi ben, pero antiguamente a igualdade pues, non existía entre muller e home, non. Pero hoxe estamos bastante aproximados e creo que vai pasar pouco tempo para estarmos ao mesmo nivel. A verdade é que sí, vai bastante igualado, que pasa que claro, queda un pouco, moi pouco, pero sí. Claro, é que ten que ter os mesmos dereitos, as mulleres cos homens, claro, sí. Crees que algunha muller da túa familia ou do teu entorno que debería ter un recoñecemento? Bueno, sí, eu teño unha hermana que está bastante enferma, entonces, de 8 de marzo, pues, yo digo a miña hermana que, como está un pouco delicada, para darle un pouco de ánimos e de que vaya así. Aí.